Acaso hai homens de 30 anos
que semelle unha rufosada dos canis. Non estou acaso máis lixeiro que eu? De que precise esta o carro para me desplazar. Non teño acaso dentes de cabalo. Non como acaso 4 veces ao día. Sabe de algún bandullo máis resistente como? Ten toda a razón. Estaba trabucada. Fai moi ben en casar. Hai anos alcoholizada esa idea. Pero agora teño moi boa razón para facelo. Ademais, da idea que supón o ser unha fermosa muller que me faiga os saboreas, que me acariña cada instante, que me cuide cando vai a canso. Non podo renunciar, segundo o meu entender, a deixar que desapareza do mundo a extingue dos ganareiros. Unha boa responsabilidade, certamente. Casando, poderei-me contemplar os meus descendentes, que de seguro serán niños que mí. Cariñas que se me asemellarán como dos pingas d'auga, que xogarán pola casa, que me chamarán papá cando vou da vila, e que me dirán cousas alegres e divertidas que me encherán de felicidade. De caras, se me que xa estou casado, e rodeado de millóns de cativos xogando na rúa. Non hai maior alegría. O meu consello é que case máis axiña que pode. É sincera no que Son. De seguro non podería facer nada mellor. sabe canto valor o seu consello, miña? Pode saber quen é a rapaza na que vai vostede... Dorimena. Dorime. Esa rapaza tan alegre e garrida. Justamente. A filla da señora Alcantora. Así mesmo. A irmá dese... Alcides, o espadachín. Amén. O demo beleza. Que digo? Leva unha boa muller. Case de contado. Tiña razón ou non ao poñer os meus ollos nela. Sen dúbida. Vai ser unha boda sonada. Case de contado. Enche-me de felicidade escoitar esas palabras. Agradezo-lhe moito o seu consello. Fica vostede convidada á miña boda. Non faltarei. Pode estar seguro, non deixaría ni por nada do mundo. Canta honra. A xoven Dorimena, a filla da señora Alcantora, casada con señores ganareiros. Vai unha boda! Vai unha boda! Será unha boda ditosa, sen dúbida, pois vai rir a canto lle o conto. Señor rapaz, eu non me acordo para os que por papadas. Aí chega a miña dona. Se pode ver a foto. Que regalía de muller. Que garrida. Que elegante. Pode ver no mundo un home que olhaba non sinto desexos de casar. Condides. Vista dos meus ollos. Esposa futura do vosso futuro esposo. Vou de compras. Meu, chegou por fin o momento en que ambos seremos moi felices. Non poderedes negarme nada. Gozarei de vos sin que ninguén se escambería. Seredes miña dos pés á cabeza, todinha. Serei o dono de todo. Dos vosos ollinhos xoventos, do vosso narizinho medio, dos vosos apetitosos peitos, das vossas deliciosas orelhinhas, do vosso queixo, das vossas tetinhas dondas, do vosso... enfim, que toda a vossa persoa estará à minha disposición e poderemos alomiar todo o que gosto. Non estás contenta como estou? Meu carnalito, meu axoxe. Acaso deberás de minha palavra? Señorita, meu pai, tive unha colabora encadeada na casa do Silvio por estas tiranías. Ai, xa non sei canto tempo que rabia por unha amiguinha de libertade. Esperei tanto por un marido, por un home que me comprendera.
suben os vapores aos violos. Pero, un aspecto moi raro. Sí, claro. Bueno, vou de compras. Quero deixar esta roupa e mercar outra castoga. Hasta logo. Mandaremos as facturas. Ai, señores ganareiros, que alegría velo ainda por aquí. Justamente, hai só un momentinho que estuve falando de vostede con un amigo xoieiro. De mim. Sí, sei que allí chegou o rumor do anelo de diamantes. Como? Sí, non disimule comigo, señores ganareiros. Reférome ao anelo de diamantes co que vai vostede obsequiar a súa fermosa Dorimela. Non se fala de outra cousa de mí. O xoieiro, home honrado e cabalón de usaxa, di que precisamente dispón do máis valioso e relucente diamante do mundo. Podemos visitalo, pechar o trato a xiña. Ando. Para o carro. A cousa non é tan urxente. Como? Que quer dicir iso? Onde vai o entusiasmo e a coraxe que amosaba hai un momento? Dende hai pouco tempo entraron en serios escrúpulos respecto ao matrimonio, miña amiga. Antes de seguir adiante, compre matinalo ben. Hai que ir a modiño. Gustaríame coñecer o significado do soño que tive nesta mesma noite. É que manda dando voltas no calento. Vostede sabe moi ben que os sonhos son como espellos onde podemos olhar o noso futuro. Recordo que eu nunha barquinha, o mar estaba moi feo. Disimulen, señores ganareiros. Levo moita presa. Non teño tempo de escoitar esa historia. Ademais, eu son unha pobre vella que nada entende de soños. Mas, se precisa axuda, hai aquí neste mesmo barrio dous sabidos filósofos que lle poden tirar todas as dúbidas que teña. A visita pode ser moi útil, porque como dos pertencen a distintas escolas, escoitará dúas opinións diferentes. Eu, meu querido amigo, nada sei disso, mas se noutra cousa lle pode ser útil. Ten toda a razón do mundo. Así foi. É mellor consultar con eses filósofos. Tal vez eles me poden tirar as dúbidas. Vamos a ver. E vostede despropositado, meu amigo. Un home merece de ser descargado do mundo das letras. Pois sí que comeza a ver a cousa. Sosterei con fundado razonamentos que vostede é un ignorante, un ignorantísimo, un científico, un ignorantificado en todos os casos e modos imaginables. Sei que me foco, non é resto. Queres te meter razonamentos e nin siquiera coñeces os fundamentos da razón. Está cego de ira, señor. É un razonamento condenable en calquer aspecto filosófico. Tiveron de cabreado moito. Todo caído, toda vía aberta. Vesnos as mans, señor doutor. Servidor. Todo... Sabes o que fixeches? Un silogismo invalor. Que é? Eu? A premisa maior é falsa, a menor despropositada, é a conclusión ridícula. Eu? Sí, deixaría de queimar antes de confirmar o que di. Terei a miña opinión ata de derradeiro voto da miña tripa. Podo. Presenterei esta proposición ugnis calcibus ungibus er rostro. Señor Aristóteles, podo saber o que lle pasa? Algo moi grave, non? Que? Un ignorante quixo soster un razonamento trabucado, noxente, espantoso, tremebundo, execrable. Que razonamento é ese? Ah, señor Canareiro, as cousas van hoxe moito á presa. Todo cambia, e o mundo, meu querido amigo, afógase nunha corrupción xarada. Oh, aqueles tempos cando os ortodoxos estaban encadeados e ben encadeados. Aqueles tempos, cando os heterodoxos decíamos o que cumpría pensar. Agora, xa o ve, o vicio, fixo presa no home, é unha espantosa libertinaxe, adorouse da xente. E que decir dos magistrados, que foron postos no seu sitio para manter o orden neste estado. E se tiveran vergoña, morrerían de nada de soportar un escándalo tan intolerable como aquel de que lle quero falar. Estou impaciente por escoitamos, señor. Non é acaso unha cousa horrible, algo que clama ao ceo, que se diga públicamente a forma dun sombreiro. Oh,
grande diferencia entre forma e configuración. A cousa está clarísima. A forma é a disposición externa dos corpos animados, mentres que a configuración é a disposición externa dos corpos inanimados. Como o sombreiro é un corpo inanimado, o correcto é definir a configuración do sombreiro e non a forma dun sombreiro. Sí, garante, así é como cumpre falar. Eses son os termos empleados por Aristóteles no capítulo da cualidade. Eu pensaba que era o fin do mundo. Señor doutor, non pensamos máis nesse asunto. Estou tan fora de tan irritado que non me podo concentrar. Deixe en paz o sombreiro de mala forma. Teño que preguntar... Impertinente! Acoupe, por favor. Incorregible! Por Deus, señor. Ignorante! Iso é certo. Ou se sostén un razonamento dese tipo. Non pode ser así. Un razonamento condenado por Aristóteles. Mas eu... En termos moi claros e que non deixan dúbida. Ten razón. Non lle di máis voltas ao asunto. Vosté é un parvo. É un imprudente. A querer discutir como un sabio que sabe ler e escribir. Prego-lhe que me escoite. Preciso do seu consello para un asunto que ten que ver com o meu futuro. Teño intención de contrair matrimonio. A rapaza é xove e non feitinha. Gústame moito. É polo que parece ela. A súa mãe está de acordo. Mas teño un pouco de medo polo que vostede pode supor. Por eso estou aquí. Pois nada mellor nestes casos que escoitar a opinión dun filósofo. Que me aconsella, señor? Mellor que admitir a expresión, a forma dun sombreiro. Admitiría dicir datur factum in rerum natura, ainda que somos unha parvada. Temos de home. Señor doutor, deixe que falo tamén. Falo durante horas e non respondo ao que se lle pregunta. Prego-lhe que me disculpe, é que unha xusta irritación enche todo o meu ser. Xa, compredo. Mas esquezas o asunto un momento e fala a favor do meu escoitado. De acordo, que quer? Falar dunha cousa. E que lingua quer vostede empregar para falar comigo? Que lindo. Cousa que tiño na boca. Non lle vou pedir que estaba ao meu fillo. Quero definir que idioma en que fala. Iso é outra cousa. Quererá vostede falar en latín? Non, En grego? non, En hebreo? non, En turco? non, En sirio? non, En alemán? non, En árabe? non, en galego. En galego? Sí, Logo veña para esta outra banda. É que esta orella é para as linguas científicas estranxeiras e isto é para a fraterna. que rebuscados son estes homens. De acordo, diga o que quer. Trátase dun pequeno problema. Unha dificultade filosófica, tal vez. Disimule. Quer saber, tal vez, se a substancia ou accidente son termos sinónimos ou equívocos no referente ao ser. Non é iso. Se a lógica é unha arte ou unha ciencia. Non, Se as categorías son dúas ou unha soa. non, Se a conclusión é a esencia do silogismo. pois non, eu. Se a esencia do ben está na apetencia ou na convivencia. Non, Se o ben é recíproco ao fin. pois non, eu. Se o fin nos conmove por ser real ou intencional. Non, por todo o demo non. Diga logo o que quer, e non pode liar o seu pensamento. Quero casar. A palabra. Unha rapaza de estou enamorada. Para explicar os A súa asuntos. nai estaba todo. Mas que a xeito, o pensamento, son os retratos das cousas. O mesmo que as cousas son os retratos do noso pensamento. Agora ben, cumpre ter presente que este retrato difere do outro retrato, en que ese retrato se distingue totalmente dos seus originais. Pois como é ben evidente, isto non é outra cousa que o pensamento explicado por signos termos. Do que se deduce que os que pensan ben son tamén os que falan mellor. Explique xa que logo o seu pensamento por medio da palabra, que é o máis inteligible de todos os signos. Temos nomes, a casa. Podemos facer xa. En efecto,
Seino. Fuxemos un perro. Sí, señor. Resolvos o discurso cunha protesta lacónica. Eu. Nada de rodillo ni círculo loco. Vostede é un impulsivo que se deixa levar por unha impaciencia en lugar de explicar as cousas. É máis impertinente que o que afirmaba que se debe dicir a forma dun sombreiro. Terei que mostrar por razóns demostrativas, convincentes e argumentos sin bárbara que vostede será por sempre unha mala mesa, mentres que eu serei sempre quien troque xure o Dr. Pancrano. Você não é mais que um barradas. Son un home de letras, un erudito, É verdade. un tecnócrata, a reserva espiritual de Occidente. Un home que posee superlatives, gramática, poesía, retórica, didáctica, sofística, física, metafísica, cosmometría, xeometría, quiromancia e formación do espírito nacional. Oh, caralho, não sabes que não escuta na gente. Já me disseram que o seu mestre Aristóteles era um tolo. Esperei a topar o outro mal. É mais razonável. É não derrotar. Ferreira. Quem pode ser útil, senhor Ganareiro? Senhor doutor, precisava do seu conselho para um assunto que me tem preocupado. Este vai melhor. Este, pelo menos, escoita. Cheguei, senhor Ganareiro. Abandone, por favor, esa forma de falar. A nosa filosofía prescribe por non facer en absoluto ninguna preposición decisiva. Enxínanos a falar con incertidume. E a non facer enunciados categóricos. Por eso vostede non debe dicir cheguei, senón supoño que cheguei. Suponho que cheguei. Así mesmo. Homem, não é nada que suponher. Já que é evidente que estou aqui. Non é unha consecuencia. Pode parecelo, ainda que a cousa non sexa certa. Pô, não é certo que estou. Iso é incerto. Vou presumirás de todo. Então, não é certo que eu estou aqui. É que você me fala. Supoño que vostede está aí. E supoño que eu falo. Mas non estou seguro que así sexa. Non o podo afirmar. Mas, querido, eu estou aqui, é você está aí. Isso está claríssimo, eu não tenho nada que supor. Mas, deixemos as miúdanças, por favor. É vamos falar connosco. Quero lhe dizer que vou casar. Non sei nada disso. Mas digo eu. Pode ser. A rapaza dos meus sonhos é uma mulher muito jovem, é muito fermosa. É provável. Faga-me uma mala em casa. Eu não coisa nenhuma. Por favor, conteste como é devido. Iso pretendo. Estou turinho por ele. Pode ser. A sua mãe está de acordo. Pudera ser. Mas tenho medo de que logo casado me ponha os cornos. Pode ser. Que pensa disso? Nada lhe impediria. Que faríamos ter no meu lugar? Non o sei. Que me aconselha? O que você prefere. Vou tolerar. Eu lá normal. Vai ao caralho. Este anda nos bisbalos, Andarei. Maravilha. Farei deixar essa noite para tema. Filósofo não merda. Já me sinto melhor. Como? Que sem vergonha! Al deixar deste xeito!
non adivinho un pouco. Sí, señor, iso é cousa feita. Só ten que amosarnos a súa man para que lle leamos o seu futuro e lle revelemos a súa boa estrela. Ben, vela aí a tedes. Ten unha boa apariencia, señor, boa apariencia. A apariencia dun home que no futuro terá moito que falar. Casará dentro de pouco tempo, señor, dentro de pouco tempo. Casará cunha muller fermosa, moi fermosa. Unha fermosa muller que será querida e amada por todos. Unha muller que lle encarrexará moitos amigos, señor. Moitos amigos. Unha muller coa que coñecerá abundancia. Unha muller que fará de vos un home moi reputado. Seres consentidos, señor, moi consentidos. Ben, ben, a volta, a volta. Decidimos outros. Poñeramos todos. Os cornos. Sí, Os cornos. sí, poñeramos todos. Os amores da muller son como os da galiña, e faltándolle o galo, a calquer polos arrima, aqueles que casar queren, sen pensar en no porvir, dende agora xa lles digo que moito van a sufrir. Antes de daros sí, mira dentro que lloras, que despois des que te cases non podes volver atrás. Temos de mulheres, non contestastes. Volved a pouco. Volved a pouco. Quero saber se serei cornudo. Cornudo! Sí, serei cornudo. Cornudo! Sí, serei. Cornudo! Di que o amor é alegre. Eu digo que non é certo. Dende que eu teño amor, só eu paso un sofrimento. Eu casar ben que casaba, recear ben que o receo, pero que me poña cornos, é o que me pon máis medo. Fé mulher esas putas que me deixen en quietude. Cumpre que saiba como será a miña vida de casado. Verei de atopar o outro mago. Non teño outro remedio. Falo moi serio. Logo, pois en ti. Sí, E vou deixar esta mesma tarde. xusto esta mesma tarde. É como podedes, cruel vos, ingrata vos, esquecer o amor que teño por vos, e todo cae en diante de vos. Eu esqueci nada. Sinto por vos o que sempre sentí. Este matrimonio non significa nada. Non me interesa o home, me interesa o seu cargo. Eu non teño unha peseta, e vos tampouco. E sabedes perfectamente que sin cargo non hai felicidade
señor quere facer amistade con vos para lograr un intercambio de visitas, diversións e praceres. Mais tarde, compre que nos vayamos. No futuro, teremos ocasión de visitarse. Estou totalmente desilusionado coa idea da miña moza. Mas, lógico, sería ver descancer todo e arranxalo con Alcides, ainda que eso me costa algúns cartos. É mellor perder algo que arriscarse aventuras impropias dos meus anos. Teño que solucionar isto canto antes mellor. Ai, meu ben querido xenro, que alegría! Os meus respeitos, señora. Vides ultimar os detalles da boda, non si? Disimule. Volta desacougada como vos. Veño por outro asunto. Xa está todo disposto para a festa. Non se trata diso. Xa chegaron os músicos, o banquete está disposto e a miña filla agardando por vos. Non veño por iso. Podedes dar gracias ao ceo. Xa nada, pode abrazar a vosa felicidade. Por Deus, señora, non é iso, non é iso. Ai, Dios, pero como non é iso? Que tes logo? Somente dúas palavriñas, señora. Tedes algo que me dicir? Sí. Non fales, pasa, pan e máis. Non, é mellor falar antes. E por qué? Señora cantora, é certo que vos pedín a man a vosa filla. É que vos a felistes gostoso. Mas o certo é que lle veño dando voltas ao asunto. E considero que xa vos veño dando para casar coa vosa filla. Penso, ademais, que non son merecente unha muller tan santa e virtuosa como ela. Disimule, amigo. A miña filla quere gustale como sodes. E teño a certeza que a carón de vos será a muller máis feliz do mundo. Vos sodes moi generosa, mas eu coñezo-me ben. Son un home raro e difícil de aturar. Ás veces enrabéxame por calquer parvada, pero non sitio. Póñome como un tolo. Comprendede, miña amiga, que non sería xusto facer a vosa filla víctima das miñas arroutadas. A miña filla é dócil. E facerase moi ben ao vosso carácter. Algunhas partes do meu corpo xa non van moi duras. E iso podería defraudar. Iso non conta. Unha muller honrada, ende xamais lle pode dar o seu home. Pois, que queredes que vos diga? O meu consello é que non consintades esta boda. Faledes en serio. Preferiría morrer antes de faltar á miña palabra. Por mí, está desculpada. Eu Non se fale máis. Son muller de palabra. A miña filla será vosa e deixamos xa este nocento asunto. hostia. É tan branca, a estima que vos teño, que prefiro ver a miña filla casada con vos antes que co máis fermoso dos príncipes. Iso é unha honra para mí, señora. Mas o certo é que non quero casar. Que é? Vostede. Eu, E por que razón? a razón. Pois, que non me sinto capacitado para a vida matrimonial. Quero ser como a meu pai. É como o resto dos homens da miña familia. Todos morreron solteiros. Escoitades. Podedes facer o que vos pete. Son muller que respeita todas as opinións. Ende xamais levo contra a ninguén. Comprometíxedevos a casarvos coa miña filla e todo está disposto para o acontecimento. Mais, se agora preferides esquecer a vosa palabra, o voso compromiso, eu non teño nada que dicer. Farei o que cumpre nestes casos. Pronto teredes as miñas fillas. É máis razonable do que eu pensaba. Temía que a cousa resultara máis complicada. Non está mal, ó. Recoñezo. Foi unha sabia decisión o verme liberado este nocento asunto. E a dar un paso
falades. Outras persoas armarían un escándalo e verían de amolados. Mas na miña familia preferimos arranxar as cousas con máis naturalidade, máis civilizadamente. Non hai outra solución que esta. Un de nós debe morrer. E iso é o que vos chamades civilizadamente. Por favor, señor, non me dá polo tempo. Escollede unha. Non me fai moita graza a idea de morrer. E non entendo esa forma de arranxar os asuntos. Ten que ser así, non hai outra solución, repito. Non quero, xa me lo dixe. Non queredes loitar? Merda. Escoito ben. E escoitamos. Ben, non vos queixedes logo, Actúo con lógica, como é perceptivos estes casos. Vexamos, a situación na que nos encontramos é esta. Por unha parte, negámonos a cumprir a palabra dada. E pola outra, eu pretendo limpar a ofensa con sangue. Non me deixades xa que logo non me saída. Comprendede, meu amigo, que non teño outro remedio que encher de paus o vosso ilustre corpo. Todes comprensivos da abondo para aprobar o meu proceder. Este home está todo. Por favor, señor, fagamos as cousas con elegancia. Non me obriguedes a vos arrascar collidos de unha orella. O vou acaba. Non vos apuro, máis unha de dúas. Ou loitades comigo ou casades coa miña irmá. Ninguna das dúas cousas. Seguro, seguro, o vosso permiso logo.